A proba máis importante que se celebrará este ano en Pontevedra, o ITU Multisport Festival, é unha das grandes presudicadas pola convocatoria das eleccións xerais o 28 de abril. O Concello de Pontevedra considera que é inviable manter a proba de duatlón o domingo, xa que os asentes da Policía Nacional e Garda Civil que controlan o desenvolvemento da proba teñen que garantir tamén o acceso dos cidadáns aos colexios electorais. Por experiencias anteriores en probas que non eran desta envergadura xa non se pudo compatibilizar cun proceso electoral. Estamos en contacto coa Federación Internacional para modificar o calendario de tal forma que as probas que se tiñan previsto desenvolver o 28 cambien de día. Unha alternativa é pasalas para o luns 29 alterando os circuitos. Obviamente non é o mesmo un peche de percorrido un domingo que un peche de percorrido un luns, onde os tráficos da cidade son diferentes, ou xogar con algunha outra data. O Goberno municipal pensa que a mellor opción é trasladar as probas previstas para o domingo ao día seguinte, xa que consideran que é a alternativa menos prexudicial para os deportistas. Son decisións que non solamente nos competen a nós, senón que a Federación Internacional, a Federación Española que organiza as probas en función dos participantes, de como teñan as reservas en hotéis, etc., os seus desplazamentos previstos, pois haberá que alterar o día 28 de forma que o impacto sobre as persoas que veñen participar na proba sexa o mínimo posible. A pesar deste inconvinte, o Concello presentou esta mañá os trazados do evento, para o que se deseñaron plans específicos e dispositivos por cada área xeográfica e sector de actividade afectado. A intención é comezar a informar a cidadanía sobre os detalles dos dispositivos de seguridade canto antes. Tamén se vai facer unha información de carácter particular con reunións cos veciños por zonas que iniciaremos. Estáse pechando o calendario de todas esas reunións, pero en principio para iniciar canto antes, a semana que ven de ser posible xa se faría a primeira, e tamén con visitas personalizadas. A parte destas reunións con grupos de veciños, pois se fará un traballo porta a porta e daquelas persoas que estén afectadas polo percorrido e das empresas que tamén podan ver afectadas a súa actividade polo desenvolvemento da proba. Durante o desenvolvemento destes eventos, haberá alrededor de 2.000 valados, 1.300 sinais e máis de 700 persoas que traballarán para garantir a seguridade na proba. Estamos facendo un gran esforzo en armonizar o interés da proba, é dicir, que a proba se poida celebrar con todas as garantías de seguridade en circuito pechado e, ao mesmo tempo, tratar de garantir ao máximo a mobilidade das zonas das persoas que viven nas zonas afectadas. Coa celebración do ITU Multisport Festival, Pontevedra recibirá a máis de 4.000 deportistas.